dos viveiros que coñecemos, este quizás sea un dos que mellores instalacións ten. Está moi ben localizado, é moi fácil acceder a él, está no centro de Galicia. A empresa vai se dedicar a un diseño e construcción de aves ultraligeiros. As naves están moi ben equipadas, se se tiñen en conta todos os servicios que ofrece, é moi económico, e a diferencia é que buscar unha nave por a nosa conta, é que o IBEI xa nos incluía todas as instalacións, os servicios, chegamos xa directamente a unha nave que estaba o día seguinte, xa podíamos empezar a traballar, non tivemos que contratar ningún tipo de suministros, nin electricidade, agua, videovigilancia, seguridade. Iso aforrounos cartos, aforrounos tempo, permitiu-nos centrarnos directamente no noso proxecto.